Che leve un sospiro ata Madrid. Hermosísima. Arte trovadoresca. Nas refinadas cortes da Provenza naceu un novo xeito de entender a vida que tivo a súa máxima expresión no amor cortés. Un complexo código poético empregado polos cabaleiros trovadores para expresar o amor que sentían pola súa dama. Vanme cantar o amor unha canzón estilo provenzal, a miña fermosa señor, de grandes ollos azuis e abondoso cabelo de ouro e un corpo delgado, de corpo tamén grande e abondoso. Ai, nunca unha canzón tan fermosa escoitara. Que xeito de trovar tan requintado, cabaleiro Raimón. Ao modo provenzal, como en todas partes. Ou é que aquí se estila doutro xeito? Aquí máis ben non se estila. Oh, como? É que nestas terras galegas non coñecedes a arte poética? Aquí temos un xoglar, chámase Froilán. Á vila marchou meu amigo, feigo comerlle un figo. A Vigo marchou meu amado, a por un figo mal bocado. O meu amigo vai en Vigo a por un figo, da cabalo vai meu amado, mal bocado. Ai! Ai, oh, menos mal que calou. Si, oh. Ei, que pasa? Vénseme toda a cabeza. Ai, sí, mira, tío, eu quería taparche o buraco que tes na boca. Pero que pasa? Non che gustan as miñas cantigas? Nin a ela nin a ninguén. Home, que estamos fartos de toda esa maricallada túa do amigo que comeu un figo que foi a Vigo, máis do amado que mal bocado. Pero onde se viu, home? Un home que lle canta cantigas de amor a outro home. Ben se ve que andas na sodomía, Froilán. Pois ben se ve que ti non tes nin idea de arte de trovar. Porque mira, se eu uso a palabra amigo é porque rima con vigo e con figo. É para que o saibas. Se uso a palabra amado é porque é a única palabra que hai no mundo que rima con malpocado. Ademais de mal trovado, atrasado e apampado. Así como todos os adxectivos e participios acabados en ado. Oh. Eu son Raimón, cabaleiro da Provenza e célebre trovador. E ando na procura dun xoglaro que chaman Froilán. Sodomía. Eu son o xoglar Froilán, que queredes? Enfrontarme en boa lid contra vos. A miña arte provenzal trovadoresca contra o voso estilo galego que tanta sona ten de... De que? Non achaba o trovador as verbas pra describir as sinxelas e pode que sodomitas composicións do xoglar Froilán. As loitas entre cabaleiros fanse con honor. Que armas vas levar, Froilán? Non, nada de armas, Bermudo. O desta noite o cabaleiro máis Raimón ímonos enfrontar nunha xusta trovadoresca. O que? Sí, facemos cantigas para ficarnos un contra outro e gaña o que insulte ao outro con máis enxeño e elegancia. Oh, santo sepulcro. Pero que lle pasa ao mundo? Onde quedou a nobre loita corpo a corpo? A que veñen todas estas maricalladas? Amigo, vai, meu amigo, amigo. O temor ao fracaso invadía o corazón do xoglar Froilán. Non me digas que o cabaleiro Raimón non é o home máis aposto do mundo. Sí que é, muller. O que pasa que din por aí que algo... Vai. Non pode ser. Que sí, pero non ves que non cheira. Este é dos que se lavan todos os días. Estas son as regras, xoglar Froilán. O que comeza marca o estilo e o tipo do verso que seguirá o seguinte. Estades de acordo? Está! Isto debería dicilo eu, non, García? Veña, oh, quen dixo medo? Comezad a disfrutarlo. Está ben, como as reglas as puxen eu, e ti tes o privilexio de ser o primeiro. Ah, non, comezade vós mellor. Galego teimudo. Está ben, como queirades. Semella que o xoglar Froilán só sabe rimar tres palabras que por riba riman mal. Semella que o xoglar Froilán é un pailán obtuso con pouco siso e paticorto que por riba descoñece a hixiene persoal. Que respostades a estas verdades que vos acabo de enviar? Pois eu serei todo o que ti dis, pero sabes que te digo, cabaleiro Raimond? Que ti aínda o és máis. Está visto? É que non ten onde levalas. Nunca tal cousa vin. Tranquilo, é que choromicas, pero xa se lle pasará. A el quizáis sí, a min non sei. Pero que queredes decir, cabaleiro Raimón? Ah, non vistes de que xeito me devolveu os golpes? Que forma tan elegante. Eu despregando toda a miña arte, todo o meu enxeño trovadoresco, e el contesta sen esforzo e limpamente. E ti máis. Pode haber algún xeito máis elegante e fermoso de bater o teu opoñente. E ti máis. Este tipo é parvo do cu. Sacáchemo da boca! Volto ás miñas terras, derrotado pola arte poética Pero galega. que vai ser do noso amor, cabaleiro Raimón? Oh, o noso amor non era máis que un artificio poético. Fermosa pareixa. Oh. Teño que confesarvos algo. Eu son un pouco... Ai, que o pariu. Era, que dixen. Era. Ves? Maricallo de todo. Estaba claro. Xa sabía eu. Tanta poesía, tanta mamarrachada. O mundo está perdido, García. Sí, oh, todo é depravación. E falando de depravación, onde está Lopo? Eu que sei. Acaso iso importa? E esta foi a historia.